O verán chegou e con elas despedidas da rutina académica e do curso. As portas do mes de setembro as actividades miran cara ao aire libre e ao contorno das piscinas municipais. En marcha os cursiños de natación destas instalacións, a actividade reforzase no verán en colaboración coas escolas deportivas. Os cursiños levamos todo o mes de xuño funcionando con eles, en horario de 5 e cuarto e 6 da tarde, e martes e xoves a 7 menos cuarto. Ahora, empezar o mes de xullo, en coordinación coas escolas deportivas, imos ter lunes, miércoles e viernes pola mañá ás 11:30, e os lunes, miércoles e viernes pola tarde ás 6. Entón, todo aquel interesado das escolas deportivas pagará un suplemento polo cursillo e accederá a estes cursillos. As actividades de natación das escolas están dirixidas aos máis novos, pese a que continúa o programa para adultos impulsado durante o resto do ano dende estas instalacións. Aínda que o tempo non acompañou, as piscinas exteriores abriron o pasado sábado as súas portas con algúns cambios nos prezos. Este ano modificáronse as tarifas, hai que dicir que os adultos pagan 1,50€ e os menores de 16 anos 0,75€. Os menores de 3 é gratis. Que sucede? Que hai uns bonos que son mensuales ou de tempada, que entón sí que lle sale bastante máis económico. Con todo, hai que dicir que, bueno, outro día viña publicado no periódico as tarifas de todas as piscinas do entorno e siguen sendo moi económicas. Estos bonos en que consisten? O bono mensual para un adulto falamos dun coste de 16€ e o infantil de 9€ mensual. E o abono de tempada, que xa sería dende o día 21 de junio hasta 31 de agosto, para un adulto serían 32€ toda a temporada de verán e para un neno 16€. Entón, bueno, animar a xente a que colla estes bonos porque a xente que disfrute da piscina aforraría moitos cartos. Como novidade, existen opcións para estudantes, veraneantes ou turistas que só pasan aquí a tempada de verán. Este tipo de usuarios poden facerse socios por un mes ou dous das instalacións da climatizada e exteriores. Deste xeito, terían acceso a todos os servizos que comporta o complexo por un importe de 27€ mensuais. Paralelamente ás actividades acuáticas, as escolas deportivas municipais centrarán gran parte da súa actividade estival no contorno das piscinas. Polas tardes, porque o Concello quere dinamizar moito esta zona verde, que, bueno, estupenda, no Concello de Chantada, entón, o que queren é facer actividades no contorno exterior da finca, no que é a zona de baloncesto, a zona de ping-pong, e van vir polas tardes, co rapaces das escolas deportivas e co monitores das escuelas, a facer actividades. O obxectivo é que os rapaces poidan compaxinar algún baño na piscina coa práctica doutros deportes como xadrez xigante, básquet na rúa, badminton, tenis de mesa e psicomotricidade. Ademais destas actividades, as escolas darán continuidade a outras iniciativas das que ofreceremos máis información estes días. Mentre, na piscina estudan a posibilidade de ampliar horarios cara ao verán para o que é preciso coordinar socorristas e monitores. A intención é que todo funcione, cantos máis actividades se den os rapaces e disfruten de todo o entorno, pois, mellor para todos. Despois do longo proceso de municipalización do servizo, os antigos usuarios voltan progresivamente ás instalacións. Estamos en proceso aínda, porque, bueno, o comenzar é un pouco complicado, pero, bueno, temos moitísimas altas, a xente está se animando, prácticamente o 75-80% da xente xa volveu confirmar a alta, ainda nos faltan uns pouquiños que ojalá se animen pronto. Tamén ahora é unha época complicada porque ven o verán, a xente no verán pois disfruta das vacacións e da playa e do río, pero bueno, esperemos que pouco a pouco consigamos ter os socios que xa tiñamos en xaneiro e incluso moitos máis. Moitas gracias. De nada.